son Pablo, veño de Betanzos e a miña canción favorita é Muñeira de Anxelitas Repoludas. Gustalle moito? Que ten moito estilo, moi ben. A ver, que máis sabemos dela? Ten un flow bacano. No, Inigo queda na mano. Non sei que andades vos facendo, non sei que andades a facer. A regueifa para homes, a cociña é para mulleres. Non sabedes que ven o paso, son humanos ou babuínos. Non sabedes que ven o paso, masacrando palestinos. Sigue por aí, sigue por aí. Masacrando palestinos. Súbete aí. Estatua de libertad. Masacrando... Súbete aí. Pero que ya? Alguén? Súbete aí, estatua de libertad. Masacrando palestinos e facendo eu estatuas. Vou reventando as cabezas e non me importa que fagan. Mexolles por riba deles, son escoria, non sirven para nada. Eu son unha imaxe que queda na historia marcada. Perfecto. Que vos parece este comezo? Potente. Funciona. A un palco, a gravalo, a calquer espazo, ten un proceso que non sempre te das conta del, ao mellor hasta que se rematou e se expuxo. Entonces, con isto quero dicir que moitas veces, e aí lá pasounos, non nos demos conta do que, digamos, unha expresión que me gusta usar moito é da arma de construcción masiva que tiñamos con isto da música tradicional ata que o vimos xa publicado, non? Entonces, con este obradoiro, o que quero intentar facer é falar un pouco das nosas letras. Vale, o que dixo Manolo un pouco na liña da lingüística, pero tamén na liña da mensaxe que transmiten esas letras. Vaiche probar o son aquí a Alba María, porque ti estás arriba e eu estou ao teu lado, pero o que vai cantar hoxe é o meu alumnado. E ora é o momento de pasarlo ben. Fixestes un traballazo brutal, e o que vai pasar aquí hoxe vai ser máis, vale? Pero, a secte,
La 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 Comenzamos cantando a verdade a toda a xente. No que nos temos no corazón temos na mente. Estamos suspira ante a palabra brava. Que este corazón que sempre late xa acaba. Acaba como acaba no mundo corazón. Pero estamos prendidas co pensamento da razón. Para todo o alumnado que está cantando con nós. Queremos os verbos e tamén a nosa voz. Este é o maio ben. Este é o maio que anda de pé. Este é o maio, maio, maio. Pero maio que anda solo. Guarda de todas posturelas modestismos que defenden a su por los propios beneficios. No pechos de sitio y no solo. Odio que me provoca mi tanto modernismo. Que no somos medio que me estás a contar. Se va como la lengua que hizo mi extranjerar. Hizo veganita, me salva a seguridad. De realidad sea no se deja quemar. Este é o maio ben. Este é o maio que anda de pé. Este é o maio, maio, maio. Este é o maio que anda no colo. Adeus ríos, adeus montes, adeus regatos pequenos, adeus vista dos meus ollos, nese canto nos veremos. Marcho longe, digo prendo do meu corazón, noso vosso movimento transportado na paixón. Desde as coitas ando dentro, miña terra, meu balcón, que foi fogado en Miñeiro, fogada da revolución. Que diría que os cativos falarían nesta lingua, o galego, o oramenta, o galego xa non mismo. Tres papéis, marchade para a vosa casa. Nós vimos de lonxe e queremos traballar e na Escola das Cruces aprender a rejeifar. Guárdate todo ese odio, non che serve para nada. Teño a plantación de cravos para por nas espingardas. Para por nas espingardas que me vas facer ti a min. Se chamo dio teu xénero non te podes acercar así. Contra as injustizas flores, rosas, cravos e máis lirios, e a loita feminista, ai pois contra o xenocidio. Hoxe foi un día fermoso de rejeifa e alegría. Seguide sempre cantando e que a música sempre viva. Por falo agora, e pois en sitio foi quedando, pois, sobre todo o máis conocido que é o que facedes maioría, non? O de rejeifar un debate con coplas. Unha vez acababa ese debate, sodes expertas e expertos, empezaba o que é o baile da rejeifa. Como era eso? Pois, facían normalmente un molete de pan. Por que era caso? Porque eses 4 moletes había que repartilos entre todos os invitados cando acabaran de bailar con eles. Entón, claro, se eran pequeniños, era mellor. Baila madriña, cantando rejeifeiro. 5 kilos de pan. Eran salvadores de Santa Comba. O que hacían era, en vez de clavarlle cosas ao propio pan, facían un camarín. A naturalidade do mundo, pero antes bailou e tuvo como 20 minutos máis aí que o pan a chisma na cabeza sin inmutarse. Había que controlar o lema. Que leva esa muller? O que falábamos antes, un camarín, o que conocemos como un camarín, que é un cesto de bimbios. É dicir, a parte do pan facían como uns churros de masa para poñerlle por riba. Eso, por exemplo, contáronos pola zona de Zas ou de Muxía. Ui, esta non é. Vedes que ten uns churros de sobresal. Este xa era un pan dulce, era rollo rosca.
e envolvíana enganchando unha tela nos dentes. Metían o pan, a rejeifa, dentro dunha tela, enganchaban nos dentes e tiñan que volver. E que se xunten arriba. Intentade facelo simétricamente bonito. A intención é que quede bonito. Yo hubiera quisido. Esta vez los seus pais. Ten cuidado, non acerques moito. Ai, que horror, ten esa A medida, chicas, a medida que vayades os lazos xa postos ou a que queirades, vides aquí que hai unha bolsa con flores, antiguamente eran flores naturales, pero non me deu para ir por elas, de plástico. Colledes as flores que queirades, unha, dúas, tres, colledes xa alrededor. Que guapísimo. O exército guerrillero de Vamos a tratar, non tiña que pasar. Teo, moito un pouquinho que te pasaría. Perdón, Estamos como que todos concentrados. Espera, que nos falta unha. Falta que colega. Aí. A xente volta a correr. Boa noche a todos. Baila, baila, baila,